Ola e un saúdo a todos os celtistas e a todas as celtistas ao longo do mundo. Son Antón García Fernández, fálovos dende Jackson, aquí nos Estados Unidos de América, no estado de Tennessee. Estamos a 5 grados baixo cero, por iso teño aquí pois esta peza de roupa que, bueno, está dentro da casa, pero se teño que sair, pois a lo menos non estou tan frío. Evidentemente, vou dicilo, non é oficial. O que sí é oficial é que Luca de la Torre non estará na segunda parte da tempada, non estará tampouco Bamba, entón, bueno, hai moitas cousas que son oficiais, isto non é oficial, e o que sí é oficial é a derrota do Celta na casa por 1-2 fronte ao Athletic Club de Bilbao, que suscitou unhas críticas moi duras de Claudio Giraldez. Imos falar de todo iso cando é a 1:04 da tarde aquí nos Estados Unidos, por tanto, 8:04 en Vigo. E para falarmos deste partido temos en Vigo, preto do estadio do Real Club Celta de Vigo, o meu amigo e cofundador do bar, Fernando Rodríguez Estévez. ¿Qué tal, Fernando? ¿Qué tal, Antón? Un saludo para ti y para todos nuestros seguidores, que como siempre recuerdo que nos pueden seguir aquí en YouTube, pero también en Spotify, en iVoox y también a través de Facebook. Un placer estar aquí contigo como siempre. Y nada, hay que empezar a hablar de ese primer paso que hemos dado errático en la segunda vuelta. Y bueno, y como siempre comentar esos detalles de un partido, pues bueno, jugado entre la lluvia, el mal tiempo, realmente un día de invierno total, ¿eh? Para mí, verdadeiramente, un partido gris como os días de inverno aquí en Tennessee. Bueno, para falar deste partido, temos tamén en Vigo a un celtista de pro, profesor titular da Universidade de Vigo no Departamento de Filoloxía Inglesa, Jorge Luis Bueno. Benvido unha vez máis ao Bar Celeste. Que tal? Boas tardes. Ainda que, bueno, con esta oscuridade que temos, xa case son noites por aquí. E nada, eso, temos que falar bastante dese primeiro partido da segunda volta que comezou pois tan gris e tan frío como o tempo que tivemos este pasado domingo. E aparte, pois eso, coas diferentes novas de saídas de xente que van tamén condicionar bastante, penso eu, o dibuixo de Claudio para a segunda volta. Bueno, que a ti levas posto sí que é oficial, iso sí que hai que dicilo, non? No, sí que é oficial, o que pasa é que de momento solamente o podo levar dentro da casa porque vai un pouco de frío, ainda que para o campo, para o inverno de Balaídos, teño un plumas deste tamén gordiño que quenta bastante. Pois imos falar do Celta con Fernando, con Jorge e tamén con Antonio García Teijeiro, que xa está tamén na súa casa, poeta, gañador de moitos premios literarios, vigués distinguido e distinguido celtista tamén. Antonio, benvido ao Bar Celeste unha semana máis. Hola, Antón. Pois moi boa tarde a todos os que nos seguen. Boa tarde a Fer. Boa tarde a Jorge. Un placer estar aquí para falar deste equipo que cada vez vai peor. Bueno, a segunda volta, dende logo, non comeza ben. O Celta fora da Copa, algo que era bastante previsible, aínda que o xeito no que ocorreu con ese 2-0, despois 2-2 e finalmente 5-2, pois non era tan previsible que ia pasar iso. Os problemas arbitrais sí que xa eran un pouco máis previsibles. Antes de falar do partido fronte ao Athletic Club, que é o que realmente importa neste programa de hoxe, que visión tedes do que ocorreu no Bernabéu e unha vez máis, unha tempada máis, o Celta que queda apeado desa Copa? Quen queira comezar que o faga brevemente. Que sensacións tedes? Xa pasaron varios días do que ocorreu sobre o céspede do Santiago Bernabéu. Aí a min aínda me queda ese desacougo do vivido no Santiago Bernabéu, porque creo que foi unha das cousas máis inxustas que pasaron. Non é que o Celta fixese un gran partido. O que fixo o Celta foi non perderlle nunca a cara ao partido. En todo momento estivo aí pendente de conseguir un gol e chegar ao segundo, pero evidentemente contra certos elementos non se pode xogar. Non se pode xogar porque hai un sistema corrupto. O fútbol español é un sistema corrupto onde cada equipo ten que estar onde necesita ese sistema.
e o Real Madrid ten que seguir adiante, porque despois da desfeita da Supercopa non podía quedar eliminado da Copa. Eu non vou dicir a Copa do Rei porque me parece unha mamonada, como cando foi a Copa do Generalísimo, igual, estas babosadas que pasan en España nada máis. E a verdade é que non podía o Madrid quedar fora de aí, non? Entón, pois, uníronse demasiados elementos en contra, en forma de arbitraxe, en forma de VAR, que non existiu, porque claro, non houve VAR, ese día non había VAR, foi un partido, como na Copa non hai VAR, pois ese día tampouco había VAR. No Bernabéu tampouco. Como se demostrou, non? E entón, bueno, pois decepcionado, contento do equipo en Madrid, porque fixo todo o que podía facer, a distancia brutal, un só xogador do Madrid equivale por todo o presuposto do Celta, deron a cara, moi satisfeito do Celta en Madrid, moi satisfeito, e por iso máis doído de todo o que pasou, claro. Jorge, está, como di Antonio, corrupto o fútbol español? Sí, eu penso que esa é a mellor definición que podemos dar, non? Sobre todo se o comparamos co que sucede noutras ligas da nosa contorna, eu penso que aquí temos un grave problema estrutural, non? Hai certas cousas que xa de partida, como ben decía Antonio, hai equipos que teñen que estar en diferentes posicións e iso forma parte do sistema, non? E isto, como comentábamos en un par de mensaxes que intercambiamos cando foi o partido o outro día, isto solamente se vai amañar como se amañaba nas películas de crímenes, non? Nas películas clásicas, cando chegaba un comisario novo a unha comisaría de policía corrupta e o que tiña que facer era botar a todo o mundo e traer novos policías, non? Isto é unha cousa que é así, hasta que a federación siga en mans de quen están. E se unha persoa como Louzán é sabia nova, a mí dame a risa cando xente di iso. E mentras os árbitros sigan mantendo ese sistema que depende da federación, pois non conseguiremos facer nada e pasarán estas cousas día sí e día tamén, non? A tecnoloxía non servirá neste país porque a tecnoloxía depende de persoas e hai persoas que non queren usala, que queren escapala, que queren non usala e ademais abertamente con unha cara tan enorme que non podemos facer nada, non? De feito, a ver, o primeiro gol chegou por esa impresión, ¿no? Que todo o mundo lle quedou de que está pasando e a partir de aí, pois claro, afecta moito os seguintes partidos e este partido deste domingo, evidentemente, físicamente e moralmente tamén afectounos moito, non? Sí, de feito falaremos porque o 11 foi un 11 bastante diferente no partido fronte ao Athletic Club. Totalmente. Fernando? Sí, yo coincido con Antonio y con Jorge. Es el sistema el que está corrupto. El pasado domingo es verdad que se organizó una pitada contra los árbitros y sobre todo se organizó cuando salió el árbitro al campo, realmente se organizó y parecía que era el árbitro al que se estaba culpando. Yo lo que digo es que ese árbitro no es en sí el problema es el sistema. Yo creo en los árbitros y en la formación que se hace a los árbitros. O sea, yo creo en el entrenamiento que hacen y en la formación que se les da. Lo que pasa es que están en un sistema que es lo que está corrupto. Pero a mí la calidad de los árbitros no la pongo en duda el sistema. Entonces, claro, el otro día sí le tocó a este árbitro que vino a Balaídos aguantar ese chaparrón. Que es un chulo, por cierto. Bueno, según... Hombre, repasa actuacións. Non foi a primeira vez que yo chamaron, hai que dicilo. Ya, pero bueno. Pregúntalle a Tapia. Nin será a última. Pero al final... ¿Qué lle pasou con él? Sí, pregúntalle a Tapia y otros jugadores. Ya leí. Pero lo que digo es eso, que al final es un árbitro metido en un sistema corrupto. Pero yo no creo en el sistema porque está como está, pero sí creo en los profesionales. Pero claro, están condicionadísimos. Entonces, al final, toda esa formación que se hace todos los días con los árbitros, igual que con los jugadores, pues ahí pierde toda la esencia. Entonces, para mí hai árbitros en España moi malos e despois tamén un sistema totalmente corrupto. Realmente hai árbitros que realmente son malos. Hai que dicilo. Hai moitos, todos. Pero ademais diso, o problema realmente é o sistema. Entón, hai quen di, pregúntovolo a vos,
é que os clubes non fan nada, os 17 non fan nada, o Celta non di nada. Poden os clubes facer algo realmente nesta situación? Fronte Madrid, fronte Barcelona, por suposto, logo haberá xente do Barcelona que dirá non nos metades no mesmo saco co Madrid. Bueno, como non podemos meter no mesmo saco co Madrid? Hombre, bueno, solo hai que recordar... Pode ser que o Madrid sexa máis favorecido. O Madrid é máis institucional. Pero bueno, eses dos grandes son o que son. Pero es que solo hay que recordar la situación del Barcelona con el plazo para inscripción de jugadores, que está reciente. O sea, ¿cómo no vamos a meter al Barça en el mismo? Por iso digo, pero... E a Negreira. Pero podemos entón pensar que realmente os clubes poden facer algo ou realmente non poden facer moito? Hombre, el otro día le preguntaban a Claudio que si le parecía bien que el Celta sacara un comunicado. Yo creo que un comunicado no vale para nada. Se ha sacado más de una vez y al final incluso lo que puede ser es contraproducente sacar un comunicado. A lo mejor hay que actuar. Porque Tino, aí temos unha directiva, que fai? Pero que pode facer? Que poden facer? Lo pueden hacer de puertas para adentro, pero no sé si lo estarán haciendo. Pero a mí sacar comunicados me parece todavía meter más lodo en la situación. No, bueno, eu creo que isto teria que ser unha concienciación de todos os clubes, non? Clubes é moi difícil, porque os intereses dos clubes son moi diferentes. E entón, bueno, cada uno mira para sí, porque todos son moi protestóns e non sei que, pero despois van a Arabia e non hai problema ningún, non se opoñen, por suposto, a facer unha Supercopa fora. Gañan menos diñeiro co Madrid ou Barça ao final é o diñeiro. Ao final é o diñeiro, gañan dinero e tragan por aí, porque non lles queda máis remedio, prefieren esas esmolas que a xustiza real. Entón, bueno, pois eu creo que non hai unha como diría, unha necesidade de facer todo iso, non hai vontade, non hai vontade de cambiar nada, cada un se vai agarrando, cada un sabe o rol que xoga, admíteo, e xa está. Entón isto non vai cambiar nunca, porque cada vez o negocio está máis presente, cada vez o económico pesa máis, cada vez as barbaridades que se fan son máis grandes e todo o mundo cala. E logo na teijeireta xa veredes que xa cargo un pouco tamén cos periodistas, porque xa está ben, e que iso é outra historia. Pero quero dicir que ata os periodistas de Madrid, da televisión de todos, se fan un estudio estadio, 90% é falar do Madrid. No, pero os comentarios mesmo dese partido, lo que me no, en xeral, todos os días, Pero noticias. Sí, hombre, pero lo de Juan Carlos Rivero es escandaloso, ¿eh? Bueno, pero es escandaloso. Por eso digo. Lleva sendo escandaloso cantos anos. Aí, quero decir, é que non é unha persoa recoñecida por ser ecuánime, non? Efectivamente. Pero bueno, en fin, en definitiva, que todo o mundo tapa as cousas porque a ninguén lle interesa que isto cambie. O sea, facer moito para non cambiar nada. Eso é o que está pasando. Creo que non ten solución, a verdade. Creo, se non hai unha vontade de que todos os clubes se puxesen e tal, é onde vas conseguir esa unidade. No, porque logo as federacións están nas mans de quen están, que están todos corruptos, están todos votando a mesma persoa, debéndose favores uns aos outros e tal e cual. Que podes agardar? Nada, a verdade que nada. Eu son absolutamente pesimista. Esa unidade solamente se acabará no caso remoto que un día un clube, pues nun partido determinado, diga, vale, pois a tomar polo saco, todos para dentro. E se perde o partido por incomparecencia. E a seguinte xornada, outro que faga o mismo. E a seguinte xornada, claro, e negarse, pois iso, negarse a xogar a Copa en Arabia, negarse a unha serie de cousas que vale que son cartos, pero que o problema é ese, es que as dúas cousas van xuntas. Cando eu sempre poño o mesmo exemplo que xa estou farto de utilizar, non? Cando se montou o tema da Premier League, o reparto económico das televisións foi o mesmo para todos. Cobra o mesmo o Manchester City que o Fulham. Entón, claro, unha boa parte ven aí. Quero dicir, o diñeiro non é máis nem menos según sexas un equipo A, B ou C. E iso tamén fai moito no sistema, non? Eu tamén penso que os xornalistas, bueno, non todos, afortunadamente, algúns non. No, bueno, entendemos, eu tampouco falo de todos, claro. Unha boa parte forman parte dese sistema que está... Claro, está claro. Para que a maquinaria siga funcionando, non? Entón, ata que esas dúas cousas non vayan xuntas, a que pois o Consello Superior de Deportes ou a Liga ou quen sexa cambie todo, pero claro, como va a cambiar
se o presidente da Liga é o que é, se o presidente da Federación é quen é, se os clubes hai algúns que velan por seus intereses e outros non. Eso non ten mudanza ninguna ata que estruturalmente se cambie. Eso vai ser complexo tal e como está montado o tinglado no fútbol español. Pois sí, estou de acordo e penso que é unha cousa moi complicada para que se poida cambiar. Durante un intre entra por aí Joaquín, que está en Sundsvall, en Suecia, quere saudar, pero realmente hai que dicirlle que iso de bambismo xa está totalmente fora de lugar. Pero, que tal? Como andamos? Que Que tal? tal, Joaquín? Despois da exhibición histórica que fixo este tipo no Bernabéu, Estás en unha salida de emergencia, como Bamba. sí. No, estou no aeroporto, rumbo a... Onde marchou o tío? Chicago? Onde marchou? Sí, por allí. Chicago Fire. Chicago Fire, sí. Chicago Fire e Luca de la Torre a San Diego. Ok. Bueno. Pues nada, estou aí, está no aeroporto, lévame Jonathan, lévame con él e nada, entón, a partir de agora tocará comentar a MLS. Sí, que ademais comeza nunhas semanas tamén. Claro. Pois hai que falar falamos un pouco do partido do Madrid, pero realmente xa Pero eu creo que hai que dar as puntuacións do partido de Copa, ou non vale eso? No, as puntuacións non hai de partido de Copa porque as puntuacións teñen que ver coa Liga somente, para saber na Liga quen é o MVP desta Liga. O que sí valía era a porra que ninguén acertou. Ese 5-2 realmente é ben difícil pensar que o resultado vai ser 5-2. Que gaña o Madrid? Pois sí, evidentemente houve xente que acertou iso, pero o 5-2 xa é un pouco máis complicado. Imos co partido do domingo, que realmente é o que nos reúne aquí hoxe. Bueno, pensades que o partido do xoves realmente tivo influencia no partido do domingo, é dicir, cando vedes o 11 estades sorprendidos por ese 11 que puxo Claudio, porque xa se di que é case que imposible que pues, acertar un 11 de Claudio Giraldez, pero evidentemente o deste domingo era especialmente complicado. Cales son as chaves deste partido no que ás veces a min pareceume que estábamos a xogar na catedral, pero non do fútbol galegos, non do fútbol español, ou vasco, nese caso. Bueno, eu limítome a dicir que esta é a realidade do Celta. Que pensábamos? Que non íamos ter expulsións, non íamos ter problemas, non íamos ter lesións, que todo iba a ser moi bonito, un conto de fadas? Pois non é. Eu, a verdade, creo que esta é a realidade dun Celta espido totalmente. Neste momento, o Celta está espido. Pintan mal. Hoxe vou ser eu moito máis crítico, que nunca pinta mal todo isto. Porque, aparte da xente que marchou e tal e cual, que, bueno, para suplentes e tal, podría haber algúns tal, isto pinta moi mal, porque creo que se está dando demasiada responsabilidade a rapaces que non poden asumirla tanto. Penso que ten que haber un criterio moito máis equilibrado de veteranía. Outro día eu tiña a sensación de estar vendo a Celta Fortuna. E que a estas alturas, digamos, que o Celta tiña baixas importantes, como a de Iago Aspas, Marcos, totalmente de acordo, e Alfon, que me parece gravísimo. Se Alfon xa é unha baixa importante, que o equipo non está realmente moi ben confeccionado. Eu empezo a ter medo. E empezo a ter medo porque agora veñen dous partidos difíciles. Dous partidos, bueno, non vou falar diso porque supoño que se dirá máis adelante, pero o Celta ten un debe clarísimo fora da casa. E con estes equipo e estes planteamentos, imos xogar en Valencia, imos xogar en Vitoria, en Gasteiz, pois a verdade que xa o dixo, non quero ser cenizo, como me chamaría alguén, pero xa o avisou Bamba. Madre mía. Xa me chamaría Bamba aquí. Mellor que Bamba non avise nada, Antonio. Non. Xa avisou o noso porteiro, non? Dicir que Guaita xa dixo que estamos a 5 puntos do descenso. Cuidado. E eu penso que temos que ser conscientes diso. Toca a la vez Valencia fora,
o Alavés xogase moito, e Valencia está para... ¿Y a cuánto estábamos hace un año? Estábamos metidos. Vale, pero déxame de estar... pero déxame de... Estamos falando de agora de hai un ano, Concho. Te pregunto. Antonio. Céntrate un pouco. Estamos falando de agora de Europa, Antonio. Yo te pregunto, ¿dónde estábamos? de Europa. Esa pregunta me molesta, me parece infantil. No Bueno. peor sentido da palabra. É dicir, que máis dá? E como estábamos con Víctor Fernández? Estábamos como Dios. Bueno, Víctor sí. Fernández estábamos como Dios. Pero que me ves a mí a contar o ano pasado? De ano pasado hai un ano, por favor. Estamos serios, estamos dicindo algo moi serio. Está equipo neste momento en franca decadencia. Vai haber moitos problemas. E hai demasiado xogador sobrevalorado. Punto, non digo máis. Bueno, Jorge, compartes esa visión máis pesimista ou, diría Antonio, máis realista? Sí, de feito, non sei se foi hoxe ou onte un periodista do Atlántico que é amigo meu, Santi Alonso, colocaba unha columna que se chamaba así, ¿no? O celtista cenizo, ¿no? Falando un pouco de, bueno, de que co que está a pasar nos últimos tempos estamos todos a ter unha sensación pois moi parecida que Antonio sinalaba, non? Eu sí que, bueno, penso que o partido do outro día o que de partida pois presenta tivemos solamente, creo que 4 xogadores que repetiron do 11 do Bernabéu e unha formación inicial con 7 canteiráns, realmente non o que amosa isto é que non temos un fondo de armario bastante xusto. É un fondo de armario que tamén ten que ver con unha planificación da tempada que, claro, ti non podes planificar unha tempada concreta con unha serie de xogadores e de repente chegar o mes de xaneiro e temos un que se vai, outro que o cedes, outro que o mellor xo manda en outro lado porque non é teu. Temos moitísimo cedido, moitísima xente que non é túa. Entón, claro, así planificar o futuro, claro, o futuro a largo plazo pode ser, pero agora mesmo temos un futuro que é cercano, un futuro inmediato. Temos, pois, eso, 7 canteiráns que bueno, con a novedade de Joel Lago, que penso que tamén é un pouco novo demais, ¿no? Bueno, non funcionou mal, Carreira funcionou moi ben, Cervi tamén ocupou o carril con Sotelo e tal. Eu entendo que Ilais, pois, é complexo que non estivera do principio, supoño polo cansanzo do outro día, pero claro, temos un equipo B bastante xustiño, non? Eso pois tamén pode ter problemas para o futuro inmediato, non? Bueno, Fernando. a ver, yo contestando a tu pregunta directamente, ¿si influyó el partido de Copa? Influyó, pero menos de lo que yo esperaba. Es decir, en la alineación sale, por ejemplo, de central Joel Lago, que la verdad es que poco o nada había jugado con el Celta y tengo que decir que a mí me gustó mucho Joel Lago. La verdad es que asumió un papel que realmente a lo mejor no lo esperaba en un inicio y para mí respondió pues bastante bien para ser, bueno, por las circunstancias en las que estábamos. Y lo que decía es que no influyó tanto el partido de Copa, porque es verdad que el Celta pudo estar un poco cansado respecto a otros partidos en los que la intensidad es mucho más alta, la precisión es más alta también, pero estábamos frente a un Athletic que también venía de jugar el jueves, no tanto como nosotros, pero venía de jugar el jueves y se notó en muchas ocasiones del partido. Es decir, el Athletic cometió fallos también, digamos, de cansancio, es decir, pases cerrados, fueras de banda, etcétera. Es decir, a mí lo que saco de... Perdona, psicolóxicamente tamén o pasaron moi mal, Porque parece que cosas una, cando son os cantuais campeóns da Copa, é moi palo duro, Claro, es decir, para mí el 2-1 es un resultado justo en el sentido de que el Atleti llegó más a portería que el Celta, pero es que luego te pones a repasar y el Celta no está tan lejos de sacar algo de este partido. Lo que pasa que el Celta, por ejemplo, la buena primera parte que hace en defensa, que yo solo quiero destacar, porque es verdad que en ataque nos faltó chispa, pero en defensa hace un muy buen partido en la primera parte, que le permite aguantar con ese 0-0. Luego en la segunda parte, a partir del primer error defensivo, que creo que por desgracia es de Joel Lago, ese primer balón que queda ahí suelto y el Atlético hace ese primer gol, pues desencadenó otros fallos defensivos, un poco como pasó en Leganés. El partido se estaba aguantando en empate hasta que de repente un fallo desencadena el resto de fallos. Es como cuando te caes por las escaleras. Tú vas bien hasta que te caes en un escalón. Hubo algún fallo no primeiro tempo que non entrou de milagre. Sí, es verdad. Guaita hizo un paradón, hizo 2 paradones. Hizo 2 paradóns. Claro. Entonces, la conclusión que saco yo es que dentro de esa situación difícil a la que llegaba el Celta, el Athletic no llegaba tampoco muy allá.
y creo que supimos contener hasta cierto punto pues jugadores ofensivos como los hermanos Williams. Creo que se hizo un trabajo bueno defensivo, pero me queda esa pena de un Athletic tampoco en su mejor momento. Se llevó 3 puntos de aquí. Yo creo que justamente, porque lo dicho, hizo más. Oye, o menos malo fue. Sí, y que me llamó la atención que yo creo que en la segunda parte del Athletic cambia de estrategia y no nos va a buscar tanto. Espera a que el Celta haga algo. Eso me llamó bastante la atención. Es decir, el Athletic no asfixia al Celta en la segunda parte. Lo deja tocar hasta el medio del campo y luego cuando nosotros fallamos es cuando ellos nos hacen daño, ¿no? Y entonces yo creo que ahí cambió un poco la táctica de Ernesto Valverde. Y bueno, me da pena por eso, porque no estuvimos tan lejos y bueno, aprovechamos ese error que tuvieron ellos, un error más, como digo, muestra de que tampoco estaban muy finos. Y ahí está mi amigo Hugo Álvarez, Antonio, marcando un golito más. Sí, pero sinceramente, si todo o que vai facer Hugo Álvarez no Bernabéu e o que fixo outro día, leva para casa e dalle de comer. Era por picarte un pouco, hombre. Bueno, precisa aí Rubén Lomba que o erro non foi de Joel, senón que foi de Javi Rodríguez. Efectivamente. O primeiro gol foi un fallo de Javi Fernández. Pero además disso, a min o que me preocupou deste partido, sinceramente, foi que na segunda metade o Celta non creou ningunha ocasión de gol. E na primeira? Na primeira tampouco moito, pero na segunda... Bueno, na primera hai un acercamiento de Willer que non é capaz de disparar que es bueno, sí, vale. O sea, pero que na segunda aproveita un escorregamento dun defensa vasco foi o que lle pasou, non pasou outra cousa. Nada máis. Pero para eso hai que estar aí, Antón. Sí, claro. Pero digo que non hai que estar aí, claro. Que nun partido onde non se crean ocasións de gol e que realmente as ocasións que non foron moitas, pero de máis perigo, foron do equipo visitante, pois por iso dicía eu que ás veces semellaba que o Celta estaba a xogar fora da casa. Tiña eu esa sensación de non ser polo apoio da afección, ¿no? No, o Celta non sabía que xogar, non había, era todo estático, pase un lado, pase a outro, non avanzaban. Mesmo Carreira, que estivo ben no plano defensivo, logo chegaban a metade aos 3/4 e en vez de seguir e intentar facer algo, un basaba o balón a un lado. O sea, foi verdadeiramente lamentable. O xogo do Celta outro día foi lamentable. Dixo Claudio que foi o peor partido da tempada. Eu creo que non sei se foi o peor, pero está entre os peores, que xa foron moitos máis dos que moita xente di, que se xogaron moi mal este ano, principalmente fora da casa. Joaquín, como viches este o partido dende Sundsvall? A verdade é que, bueno, eu creo que sí que afectou o partido de Copa, afectou moito, non sei se no anímico, porque ao final foi un subidón aí a maneira de que tivemos de empatar, pero no físico había xogadores que, bueno, claro, estaba pensando, claro, Marcos Alonso estaba sancionado, por eso non xogou, pero, bueno, Ilaix fixe un esforzo tremendo, bueno, hai xogadores que xogaron 120 minutos, 4 días antes, entonces estamos, saindo con un equipo non habitual. Bueno, lógico, bueno. Eu, bueno, vou facer un comentario, un diagnóstico rápido da situación do Celta, na miña opinión, e marcho que estou nun sitio malo para falar. Non, eu sí, quería decir que, bueno, que al final sí que fastidia, porque son un par de derrotas consecutivas, pero, bueno, ao final... Tres. Sí, bueno, en Liga referían. A de Copa, sí. En el Bernabéu empatamos el partido, ¿eh? En los 90 Sí. Pero no, bueno, si no, es así. No, sí, el partido, como en los otros partidos no hay prórroga, claro, empatamos el partido. Claro. Pero resulta que estos partidos... Que non debería haber prórroga. Eu penso que os penaltis eran... eu creo que debía clasificarse el equipo que xoga fora. Pero imos gañar a Copa prórroga. Así pasábamos. Simplemente decir que o Athletic Club de Bilbao, que vai cuarto en Liga, é que é un equipo superior ao Celta, moi claramente superior. Que perder un 2 contra o Athletic, o xeito de que perdimos, pues bueno, a pesar de que, como di Fer, non nos meteron 5, pues un partido cómodo para o Athletic. Non estivemos a seu nivel, pero bueno, que é un equipo que eu considero moi superior. Bueno, moi superior físicamente, sobre todo, porque tampouco enamora. Sí, no, pero a nivel equipo. Tampouco enamora, pero como un equipo moi traballado por Valverde, un equipo que sabe perfectamente o que teñe que facer. Como unha máquina funciona. É un equipo leva a mesma puntuación que o Barça. É unha locura o que está conseguindo. Eu non estou preocupado, a verdade. Creo que non... Nin no futuro nin no presente, a verdade. Vexo que cando volta Iago Aspas imos ter unha claridade que non estamos tendo.
xogadores como Fer López, Pablo Durán, bueno, tamén Javi Rodríguez en defensa, pareceme que van a dar moitas alegrías ao celtismo. E simplemente, bueno, pois in memoriam tu Jonathan Bamba, rememorar que bueno, que marchouse e vai ser recordado con moito cariño por Requiesca en paz. Sobre todo por ti. por marcar un gol de rebote e forzar un penalti no último partido. E por un Anda que o centro tío- magnífico que fixo outro día. Ahora verás Sí. como va a ser o típico xogador que chega á Liga Americana e mete 5 ou 6 goles. Sí, sí. Sí, sí. Non te pinta, non te pinta. Pero bueno, decir que Pode ser. esperemos que con esa ficha Da- que libramos. Darei vos informes del dende aquí cando comece a MLS. Bueno, e teño ganas de ver un pouco o chaval noruego que fichamos para o B, para o Celta, a ver se rasca algún minutiño. Seguimos rascando con rapaces. Es casi imposible, de verdad que No, é imposible. complicado, pero bueno, que con ganas de que volte Aspas, bueno, e comentar que eu creo que eu teño un nome moi claro, a partir do próximo podcast eu paso de bambismo a ilaixismo. Vale, aí podo aplaudir. Xa tardaba, iso xa tardaba. Pues, deixo a nova e marcho, vale? Veña. Bueno, Bueno, Joaquín, Hasta luego, Joaquín. unha aperta. E ata a vindeira ocasión. Bueno, unha cousa importante deste partido que me gustaría comentar con Bosco é o feito de que precisamente estábamos a falar da saída de Bamba, estábamos a falar da saída de Luca Latorre, que realmente é un xogador que non aportou absolutamente nada esta tempada, pero que, bueno, estaba aí como parte da plantilla. Esta idea de que o Celta non vai ou non ten que fichar no mercado de inverno cambia con estas saídas ou non para vos? Para min debería cambiar. Por lo menos traer a un xogador de media punta de ataque para sustituir a Bamba, a mí faiseme absolutamente imprescindible. Pero bueno. Deberíamos poder ter alguén para combinar coa xente nova, que eu non teño, me gustame o tema da canteira, pero é verdade. A mí tamén. Pero parece que estamos a falar sempre de algo cara ao futuro. E sempre, Claro. sempre fiamos todo cara ao futuro. E esquecemos que temos unha tempada que rematar. Claro. Que non podemos estar sempre con estas ideas de planificar as tempadas de metade en metade. O sea, parece que comenzamos en setembro cunha xente e en decembro moita xente marcha. E eso non pode ser. Eso temos que intentar apostar máis por mercar, por ter xente que sexa nosa, non tirar tanto do barato de ter moitos cedidos, porque se funcionan mal, porque chos levan, e se non funcionan, peor, porque para que os queres, non? Claro, así é. Están desexando vender a Mingueza, están desexando, xa ven el tío Gilito, xa ve os dólares aquí no follo. É que eu non entendo de Mingueza, sí podo entendelo por parte do Barça, porque quere facer cargo Claro. de diñeiro agora mesmo, e ten tres, creo que eran tres, non? As ofertas que hai en riba da mesa do Leipzig, do Aston Villa e do el Aston Villa ya no creo que lo fiche, pero bueno. Eu creo que non, porque o Aston Villa o quería xa, non? E o Leipzig quizáis podería deixalo cedido ata final de tempada e logo para o ano que ven, esa, bueno, pode ser interesante para este equipo, pero independentemente de todo, claro, Giraldez o decía outro día, claro, que eu non sei quen marcha, quen non marcha. Este que non creo que marche, mo venden. Quedo un pouco en cadro, entón, non sei, é complexo, pero eu penso que en inverno un xogador máis cunha certa experiencia que nos dé un resultado tipo Marcos Alonso ou Borja Iglesias, que sexa alguén desas características e de experiencia, sería preciso para encarar un poquinho o que queda de tempada con algunha tranquilidade máis, non? O malo, Jorge, Mingueza vai ficar no Celta, según el, porque a opción de Aston Villa xa non é unha opción. Bueno, pois a ver se é certo. Fernando? Yo no creo que el Celta quiera vender a Mingueza. O sea, yo creo que no. Bueno, Vamos. O sea, en canto ven millóns, perden o cu, de verdade que sí, home. yo creo que no. De todas maneras sí que estoy de acuerdo. Que non que quede mejor... Claudio non quede, pero... No, Claudio quiere que se acabe el mercado desde el día 1. Lo que pasa que, claro, bueno, por eso, final... ¿por qué será, no? Pero esta situación que vive el Celta, yo creo que la viven la mayor parte de equipos, ¿eh? O sea, este miedo y este desajuste de plantillas, vamos, o sea, estamos lamentándonos de lo que tenemos, que es verdad que nos está pasando, bueno, que está habiendo demasiados movimientos, pero esto
lo sufren vamos, en el vecino de al lado. O sea que, quiero decir, en ese sentido, estamos en una situación normal. Ahora, que nos haría falta a lo mejor una pieza más para lo que dice Jorge, ¿no? Ayudar a los jóvenes y que el equipo esté más equilibrado, pues sí. Pero claro, esa pieza que estamos pensando, que siempre decimos que es la misma posición, de mediocampo hacia arriba, es que esa pieza cuesta mucho. O sea, traer a alguien, y sobre todo en invierno. ¿Dónde que está? Pero que en inverno non é cando hai que traela. Eu penso No, que ya, esa ya. é unha planificación que hai que facer dentro do verán. Claro, Sí, sí. es una pieza que en cualquier lado, o sea, en cualquier momento, sea verano, sea invierno, es una pieza de mucho dinero. Y el Celta, creo que por lo que he visto en los últimos tiempos, tiene una situación limitada económicamente, con lo cual al final, si traes algo, pues tendrá que ser, no sé, algo, un parche, entre comillas, alguien a lo mejor muy rodado ya, que no tenga demasiado mercado. Eu creo que aquí enseguida se tirou a casa pola ventá pensando que a canteira iba a resolver todos os problemas e a canteira ten que equilibrarse, a canteira ten que xogar con xogadores que xa levan tempo xogando, porque así é como van mellorar. Porque poden facer un partido moi bo hoxe e logo non lle pidas a responsabilidade. Eu estou con Jorge cando di que estamos pensando no futuro, pero es que resulta que hai que sacar adiante esta tempada. Claro. Este é o problema que vexo eu. E claro, o problema que vexo eu é que imos palmar os partidos porque va a faltar esa veteranía, esa capacidade de ser capaz de sortear os problemas que nos van plantear moitos equipos que sin ter tanta técnica van loitar. Es decir, vas a topar un Alavés que non te vai deixar xogar, vas a topar un Valencia que está y luego os que van vindo a Vigo, es decir, queremos que todo isto é maravilloso, enseguida queremos que temos un gran equipo porque temos xente moi boa atrás, pero xente que está facéndose e que a xente non se decata que se está a facer. Entón non pode ser todo tan directo. E de aquí enseguida pensamos que coa canteira temos todo resolto. Bueno, pues veremos se non temos que lamentar isto, non? O problema agora é que tanto a la vez como Valencia veñen de resultados bons. Entón, claro, están mellorando. Entón, é sempre complexo xogar cun equipo que estaba como a ti o pior, e de repente encadea 4 ou 5 bons resultados e tes ti que xogar con eles cos teus 2 ou 3 malos resultados, non? Entón, claro, non van a ser partidos sinxelos para o Celta estas dúas saídas de casa, sobre todo vendo o que nos está a costar sacar puntos fora da casa. Claro, é que son dous partidos complicados fora da casa, porque xa os partidos do Celta fora da casa son complicados de por sí, en esta situación, pois todavía máis. Recibimos un comentario de Lois Márquez, que xeralmente escoita o programa, e di que hai dúas inquedanzas que ten. Unha delas, estamos a comentala, a baixada de rendemento dos canteiráns. Algúns xa non corren tanto, di. Pero claro, isto ten que ver tamén con cal é o nivel de exixencia e de responsabilidade que se lle pon os canteiráns na planificación deportiva deste equipo, non? Que esa baixada de algún canteirán tamén coinciden cunha baixada inexplicable de xogadores como Williot, non? Que agora era cando teria que estar brillando, teria que estar sendo o xogador que foi o final da temporada anterior, pero que non se entende moi ben que o que pasa por a cabeza dese xogador con cerros tan claros no partido do outro día, por exemplo, estivo completamente desaparecido, non? Creo que foi un xogador que non se lle viu. Entón, claro, se a canteira tes demasiada e empeza a non estar evidentemente o 100% nunca, e eso combinas co que xogadores máis experimentados tampouco están o 100%, pues claro, unha tormenta perfecta un pouco complexa, non? De xestionar, sobre todo. Eu creo sinceramente que eu xa vin hai tempo advertindo de todo isto. Había demasiado optimismo, demasiada euforia por algunhas cousas que foron sucedendo, pero que non era real, que o fútbol é moi cruel, que o fútbol vai marcando os seus tempos, que o fútbol non está inventado agora, que a xente nova que cree que sabe moito de fútbol e que como digas algo en contra parece que é un anticeltista, non se decata que o fútbol ten moitas voltas, é moi difícil de, ás veces, axustar as pezas. Entón, neste momento,
estamos nunha situación moi perigosa, que só se solventaría se fosen capaz de gañar en Vitoria. Se o Celta gañase en Vitoria, sería algo moi importante, pero como o Celta perda en Vitoria, e despois vai a Valencia, son dos campos por outra banda que tamén non se nos dan, pero bueno, por outra banda, o Celta o Celta pode verse metido e logo virán que si está lesionado, que si un xogador está lesionado, que si outro está sancionado, que si outro... Pero es que con eso hai que contar, porque eso lle pasou a todos os equipos e pásalles a todos os equipos. Entón, si logo ainda por riba, xogadores con 2 dedos de fronte se autoeliminan, como fixo Marcos Alonso o día do Rayo. E como fixo Mingueza. Quen se lle ocurre a Mingueza ir ao árbitro e dicirlle que non lle pitou 4 faltas e que é un chulo? Sí. Que sabemos que é verdad que é un chulo porque xa tivo moitos altercados. Pero, por favor, que pensa no equipo? Ahora, sin Aspas, ese Mingueza, aínda que non estea no mellor dos seus momentos, que vai pasar? Que un xogador non pode ser nunca expulsado despois do remate do partido. Non pode facerse iso. Non ten sentido que un xogador se autoexpulsa despois de que xa rematou o partido. Non quero focalizar. Non ten ningún sentido, pero é un exemplo de que as cousas non van ben. Porque cando as cousas van ben, ese tipo de cousas non ocorren. Pero que estou dicindo, non funciona é cando os xogadores van e protestan ao árbitro fora de lugar. Porque realmente, hai que dicilo, se pensamos que o Celta evidentemente foi inxustamente retratado e totalmente desfavorecido no Bernabéu, o domingo non pasou absolutamente nada co árbitro. A min non me pareceu que o árbitro tivese nada que ver no resultado como todos, final. Pero precisamente nese partido, no que o Celta levaba moito tempo sen perder na casa, tal, sumando puntos, cando non se suman, entón Mingueza ou calquera outro vai e di unha cousa ao árbitro. Que teña ou non teña razón non importa, porque cando un xogador se autoexpulsa rematado o partido, sempre é o xogador o que hai que sinalar. Pero non sinalo, e remato xa a Mingueza simplemente por sinalalo a él, senón como un exemplo de que nestes intres as cousas non están a funcionar. Curiosamente, son os xogadores de maior veteranía, de maiores, non sei, os que fan esas dúas barbaridades que tanto Marcos Alonso como el fixeron. Se fai un rapaz, dices tú, bueno, le falta moito aínda, pero que o faga xente que foi internacional, os dous, me parece gravísimo. Pero xa está, malos. Eu quero un equipo, a min o Celta me gusta un equipo tipo Athletic de Bilbao, moi ben traballado, forte en defensa, medio campo potente e logo xogadores rápidos diante. O Athletic de Bilbao non fai un fútbol moi bonito, pero fai un fútbol moi práctico. E iso é a pura realidade. E o Celta con moita xugadita de aquí, de Huito Álvarez, el outro e de la moto, e ao final resulta que nada de nada. Nada de nada. Jorge? Sí, eso é certo. Tamén é verdade que non, eu penso que xogadores do calibre dos Williams, pois tamén sería algo que o Celta precisaría, non? E o mellor non temos un pode, pero os dous o mellor non funciona, non? Pero, bueno, o que decías antes das expulsións dos xogadores despois do partido, penso que é unha cousa das moitas que deberían de cambiar tamén estruturalmente, porque logo esas expulsións rematadas ao partido se dan nuns campos, e noutros non. Porque eu estou seguro que cando remata un partido do Real Madrid no Bernabéu, donde o Madrid está tratado, o que pode sair nos banquillos da boca de que todos sabemos é moito pior que o chulo de Mingueza, non? E a ningún árbitro se pode expulsar a Vinicius ou expulsar a Camavinga cun cartón vermello rematado o partido, non? Porque non volve a arbitrar no que queda de ano, non? Entón, claro, eso tamén é unha parte das injustizas, non? Que é mal feito porque son profesionais e non deberían caer niso porque terían que pensar no equipo, pero evidentemente que son expulsións que solamente pasan en algúns campos moi concretos, en outros non. Luego, y la sanción que le pueden poner a Mingueza, que mañana se decidirá en los despachos de Madrid o donde se reúna esa Madrid, gente. ¿dónde va? En Madrid, todo en Madrid, claro. centralismo. La sanción que le va a caer a Mingueza, vamos, sería muy diferente a la que podría caerle a Vinicius a su entorno, eso estoy seguro. Entonces, bueno, hay que prepararse para lo peor.
E aparte que tamén é unha descompensación, porque un xogador pode clavar os tacos a outro xogador e causarlle un dano tremendo, e o mellor non ten nin cartón vermello, nin amarelo, nin sanción, nin nada. E este tipo, por un insulto de parte do colexio, pues pode estar na casa 3 ou 4 partidos, non? Entón, claro, tamén eso forma parte desa... Que no es ni un insulto, pero como se pone muy tiquismiquis aquí en Madrid, pues empiezan a hablar de desconsideración, no sé qué, bueno, en fin. Según entendan se é desconsideración ou non, non? Como, bueno, pero eso é o mesmo que cando se poñen a calibrar a forza coa que empuxan. Se é moito pouco desequilibrante, non desequilibrante, claro, aí... Yo creo que hay que entender el momento en el que está el jugador. O sea, no lo justifico a Mingueza, pero hay que entenderlo y hacer la sanción con ese entendimiento y ponderando eu que digo que a outros sí que os entenden, pero a outros non os entenden, non? Entón, ese sí que é o problema. Pero eu entendo que estas cousas son totalmente innecesarias, pero son sobre todo produto desa frustración. Sí, igual que tamén o que falábamos das prórrogas, non? Eu creo que tamén estruturalmente son cousas que deberían de quitarse xa, non? As prórrogas longas, como a que vimos o outro día, só benefician os grandes equipos. Claro, e se xogan en casa máis. E se xogan na casa máis. Chegas 2-2 e non fixeches nada 90 minutos, perfecto, penalti se fora. Pero ter sempre esas prórrogas de media hora, tanto en calquera competición, eu as eliminaría, vamos, de raíz. O sea, 90 minutos, e se non hai 90 minutos co engadido que queiras na primeira e segunda parte, penalti se fora. O sea, as prórrogas solamente benefician, pero tanto en seleccións como en Liga, os equipos máis fortes. Eso sempre é unha injustiza e unha descompensación tamén, non? Porque tes algo que non está dando igualdade de oportunidades aos dous equipos. Beneficia claramente a un deles. Entón, tamén forma parte dese sistema injusto do que falábamos antes. Yo, por terminar con lo de Mingueza, por lo que pueda venir, para mí más de 2 partidos sería, vamos, una locura, algo incomprensible. O sea, de 3 hacia arriba me parecía una locura. O sea, que sanciones... Eu supoño que rematará con 2. Todo depende que sexa desconsideración ou insulto, Fer. Es que claro, es que ahí es a donde voy. O sea, eso cómo se mide. O sea, me parece increíble que empiecen, que se metan en esas haberá que consultar coa Real Academia da Lingua Española e a ver que digo os académicos, ¿no? Para saber. Pero outro tema que falaba ou mencionaba Lois Márquez no seu comentario é que tamén lle preocupa, ademais da baixada de rendemento dos canteiráns, a moriva dependencia que temos nestes momentos. Creo que incluso é maior que a Aspas dependencia. Que pensades sobre iso? O Celta ten no centro do campo moriva dependencia? Totalmente. Neste momento, sí. Neste momento non hai dúbida ninguna. Notouse outro día, ademais. No primeiro tempo, o medio campo do Celta non existiu. No segundo, cando saiu, pero tarde. A mí non me gustou nada, de todas formas, o planteamento de Giraldez outro día. Non me gustou, sinceramente. E non me gustou ver a Mingueza pola esquerda. Xa sei que era para parar a Nico Williams e outro, pero no fue cambiando tamén, hubo un momento que cambió de banda. Sí, hubo un momento que cambiaron eles. Yo creo que cambiaron eles, pero bueno, sí, pero non me gustou o planteamento. Se lle empezan a ver as costuras, eu sigo dicindo que hai que, estou con él, pero que se ven as costuras, que non se pode entronizar, pero bueno, pero din que son un mal celtista por iso, pois non. Non, son máis celtista que todos os que din que son un mal celtista. Eres un celtista con callo, Antonio. Claro, exacto. Con experiencia. Ten razón, Fer. Claro. Creo. Outro día na miña casa creo que aprendiches moito de fútbol. Aprendí. Jorge, moriva dependencia tamén pensas? Máis que moriva dependencia é que, claro, hai unhas cantas semanas que estábamos falando de que o centro de campo do Celta tiñemos un problema e agora que por fin conseguimos ter unha liña, eu penso que o tándem Beltrán-Moriba é o noso centro do campo, é que non temos máis. E temos ese problema ese, que non temos recambio, que non temos máis, que non temos plan B. O sea, que é o que temos e xa está. E temos moitas posicións onde os recambios son complexos. Eu creo que parte do problema é iso. Eu entendo tamén, quizáis Giraldez pois non quiso cargar en exceso a Moriba de partida, pero é que non temos outra, é que non hai forma de feito, como decía Antonio, se notou perfecto. Quero dicir, cando na primeira parte foi un baleiro total, a entrada de Moriba, pois notouse bastante, se cambiou un pouquiño, non demasiado, porque... Non, porque tamén saía tarde, non sabes, é frío, que non é o mesmo, claro.
E aparte xusto saiu cando o primeiro gol, entón, perdón, cando o segundo gol, entón, claro, xa non xoga de outra maneira, pero eu penso que sí, que temos dependencia porque naquelas posicións onde temos un certo resultado non temos plan B, entón, claro, dependemos de que o que temos, pois, funcione, non? Sí, estou Que estou totalmente de acordo. O cal quere decir que hai xogadores as que ya se lles puso no alto, como Hugo Sotelo e outros máis, e teñen moito que aprender, porque isto, a primeira división, non hai moita calidade, a verdade, no fútbol español, na Liga, pero hai un ritmo que non ten nada que ver con Primeira Federación. Entón, dous poden entrar aí sempre apoiados polos demais, polos máis veteranos, pero de repente poñer 7 así como foi outro. A mí me pareceu un suicidio, sinceramente. Eu creo que Moriba podía ter saído hasta que estivese canso total, hasta o día do lunes non volve a xogar outra vez. En fin, a mí me pareceu excesivo. Claro, el coñecerá mellor como estaba Moriba, etcétera, pero despois, ao final, eu lo digo claramente, eu veño avisando que hai demasiada euforia. Vin demasiada euforia neste equipo e hai que freala, nada máis. Non son derrotista, pero hai que freala porque me empeza a dar medo. Pero Antonio, el Celta acaba 2024 con un enorme partido contra la Real Sociedad, que es un equipo que está pensado para otras cosas y acaba además ganándole 2-0 con goles y con un fútbol, vamos, Sí. con un partido completísimo. Entonces, Vale. ¿cómo no vas a tener ilusión viendo eso? Y con no sé Sí. cuántos canteranos. Bueno, Claro. pero, oye, a Real Sociedade pero- palmou outro día fora tamén. É dicir, a Real Sociedade este ano nos leva 4 ou 5 puntos. A Real Sociedade este ano non é nin de longe a Real Sociedade normal, Sí, yo lo non que lle digo quito es que- mérito ao Celta que xogou ben, pero Claro, mira, Fernando, unha cosa é ilusión e outra cosa é euforia. claro. Es Son que- cousas diferentes. Ilusión hai que tela, o que pasa é que tamén se vai perdendo. pero no somos Porque ahora despois de ver o tampoco- partido de Vallecas, tíos, que a mí me pareceu outro fraude. pero, E logo logo ves o partido do Athletic Club e ves como os xogadores que quedan fora, que están fora, e que ves que os recambios reais non existen de verdade, perdes ilusión. Dicir, hai que perder euforia. Ilusión hai que mantela. Pero aquí houve demasiada euforia. sí. E ti ben o sabes porque hasta hai xente que falaba de Europa. Un Joder, No, no, dicir, hai es que, moita bueno, euforia. eso es terrible, pero lo peor es que eso viene Pues también claro. de los medios de comunicación. Claro, o dos sea, centrais que son nenos, non se pode xogar. Ten razón, Víctor. Con Víctor eu me entendo moi ben, home. Ten moita razón en cousas que di. Que son, necesitas dar. Non sei como estaría Starfelt, pero era necesario. pues agotadísimo porque no entró ni en la segunda parte. O sea, estaba. Bueno, es que na segunda vamos, parte o había sea. que buscar goles arriba, non iba a sacar defensas, a verdade, pero bueno. Cervi, cando saiu Cervi, polo menos Cervi tapaba algo, na segunda parte non se tapou nada. Es decir, Iñaki Williams fixo que lle petou. E iso que, volvo a repetir, que Carreira colleu moi ben a Nico, Sí, pero tamén se notou no primeiro gol, creo que foi o pase que meten a interior e que prácticamente era un valero, había un oco realmente grandísimo. Sí. Que tamén forma parte da inexperiencia do que había nese momento ao redor da xogada. Y en el E o segundo gol, también. Hay un agujero ahí en la hai defensa. un paradón terrible. de Guaita, que non serve para nada. Miriam remata automáticamente prácticamente solo, que estaba só no medio da área, non? Entón, claro, foron dous problemas importantes outro día. É que ese cabezazo probablemente tería sido moito máis efectivo enviando o balón a córner, non? E non tratar de sacar o balón cara ao centro da área prácticamente, non? Entón, sí, iso está claro. E a mí o que me preocupou realmente, a razón pola que non son moi optimista ten que ver co feito de que o Celta fora de casa leva toda a tempada tendo moitos problemas. E despois, fronte ao Athletic Club, polas razóns que sexan, e xa falamos delas e tal e cual, pois deu ofreceu unha imaxe semellante na casa, non? De equipo agotado, canso, sen moitas ideas, sen prácticamente chegar arriba na casa, que é onde o Celta sacaba os puntos, non? Entón, esa é a razón de que para min pois non se pode ser moi optimista, Jorge. É que creo que foi o primeiro partido da temporada na casa onde se xogou moi semellante ao que xogamos fora. De feito, que toda a primeira parte se xogou no noso campo. Quero dicir, foi un ataque do Atlético de Bilbao continuo. O sea, non se pasou do medio campo, penso, que ata xa perto do final da primeira metade, non?
bueno, podes ter explicacións lóxicas de que eso foi así, pois pola xente que sacaches, polo tipo de xogadores que había, pero o feito é que o xogo, o plantexamento, pois o mellor non foi, o mellor ao revés, non? Aínda que a xente estivera cansada, podería ter sido máis efectivo sacar a túa xente ao principio e logo Que digo eu? Todos hacer os trocos, claro. sabes, os trocos despois, pero mellor había que haber empezado co que tes ben e logo mudar, non? Pero xa de partida sacar sete e sentalos para que despois saeran, pois non sei, penso que foi un Porque despois xa o Celta ia a remolque, como adoita ir a remolque fora da casa, non? completamente. E digo unha cousa que deixo caer aí. Co Celta Fortuna, Giraldez fora de casa, o equipo non furulaba nada ben. Perdeu moitísimos partidos. Agora o Celta Fortuna, fora da casa, sigue perdendo partidos. Pasa algo, aí haberá algo raro está a pasar, porque a verdade, con Giraldez se xogaba moi ben o Celta, sobre todo en Balaídos, cando xogaban en Balaídos, a veces xogaban en Barreiro e tal. Cando xogaban en Balaídos era un gusto velo xogar, tanto como tal. Pero fora de casa o equipo non furulaba, non funcionaba. Entón, non sei, algo pasará aí, hai algo aí que a mí non me cadra, non? Eso Sí, que, hay una frase que dijo Claudio del otro día, que fue muy sincero en la rueda de prensa y también muy duro con el equipo, y es que el Celta ahora mismo no está preparado para jugar 2 partidos seguidos de alto nivel, contra equipos de alto nivel. Lo dijo claramente, vamos. O sea, dijo, somos lo que somos. Entonces, eso viene a colación de lo que decía antes Antonio, que estoy de acuerdo con él. Es decir, ilusión sí, pero tenemos que recordar de dónde venimos y dónde tenemos que estar. Y ahora el Celta está pues peleando por asegurar la permanencia, que es lo que venimos diciendo, que es el objetivo primordial de este año. Lo que pasa es que te coinciden 2 o 3 partidos buenos y desde, insisto, los medios de comunicación que hacen mucho y mucho más de lo que la gente cree, empiezan a hablar de Europa y cuando anuncian un partido, no, mañana han abierto el Celta en la televisión de Galicia, por ejemplo. Si gana el Celta, dicen, si se gana el Celta, estaremos a no sé canto de Europa. Entonces ahí empieza el error, ¿no? Entonces para mí eso es una creencia a la que se sube mucha gente que a lo mejor no recuerda el pasado más reciente o menos reciente de este equipo. Por eso digo que yo creo que el primero en saber dónde estamos es Claudio. Creo que tenemos un entrenador bastante sensato en ese sentido, con lo cual, por ese lado, yo estoy tranquilo. Sí, pero que ten moito que aprender, de verdad. Sí, que... bueno, evidente, a ver, tiene la edad que tiene y tiene el recorrido que tiene, Antonio. Es que bastante ha hecho, pero que quiero decir que o tema Claudio, cada afección forma parte desa euforia de que estaba falando eu, Fernando. A xente está eufórica con Claudio Giraldo e creo que non é motivo para estar. Podes estar ilusionado, Fernando, pero non eufórico. Non hai máis que ver que leva máis aplausos el cando din os xogadores polos altofalantes antes de comezar os partidos. Pero en parte es por su discurso también, su discurso atrevido. No, en parte es porque... Pero a euforia en fútbol é mala. É mala en todo. Non só en fútbol, no deporte, a euforia é mala. E en moitas outras ordes da vida tamén é mala a euforia. A euforia nunca foi boa, sino se ve refrendada por euforia, por conseguir uns resultados de punto, non por lo que se pode conseguir. E a min iso é o que me dá moito medo. E efectivamente, perdón, dime. No, que no que dices isto, a min a verdade é que outro día, con isto dos cantiráns, a min lembrame cando eu vexo partidos do meu fillo que é de primer ano e xoga con equipos de segundo ano. Ves a diferencia de alturas, de experiencia de xogadores, é un pouco o que dicides vos, non? Que se propio Giralde xa di que temos o equipo que temos e que non somos capaces de encadear 2 partidos seguidos de alto nivel, pois eso é un problema, porque eso quere decir que tes xogadores que non teñen nivel para a primeira división. E ás veces penso que máis de dous, e incluso en algunhas posicións quedamos por seguras. Eu tamén penso que non son do nivel que todo o mundo pensa, ¿no? Pero luego ese discurso contrasta con lo que dice, por ejemplo, unos días antes, que el Celta está al 50% de posibilidades de pasar contra el Madrid. No, al 50% no, y tú lo sabes. Lo que pasa es que lo dices en la rueda de prensa. Entonces, claro, por eso se genera la euforia que se genera, que decía Antonio antes con Claudio, porque Claudio lanza mensajes de un lado y de otro, y de repente el otro día sale y dice que fue el peor partido de la temporada, con lo que yo no estoy de acuerdo, pero lo dice. Igual que dice eso, al día siguiente te puede decir lo contrario. O sea, dentro de que yo ya digo... É verdade que é difícil dicir que foi o peor partido porque hubo tantos malos que a xente non recorda, e sobre todo fora de casa, hubo tantos que para él foi o peor partido. Seguir más lejos, contra el Alavés, sí, el peor de la era de Claudio Giraldes para mí fue contra el Alavés el año pasado. O sea, para mí
Ese sí Bueno, que pero o foi. ano pasado, deixemos o ano pasado. Estamos No, falando pero desta tempada. Non podemos estar comparando co ano pasado. O ano pasado xa pasou. Agora hai que mirar cada diante. Estar no presente. Por certo que precisa aquí Manuela González que o Fortuna foi o cuarto mellor visitante na 22-23 e o quinto na 23-24. Sí, pero nos partidos claves fallou sempre fora de casa. Bueno, non sei se tedes un comentario final sobre este partido fronte ao Athletic Club de Sí, Bilbao. yo tengo uno. Fernando, sí. No sé quién decía antes. Decía, creo que era Joaquín, antes de irse, hablaba de la superioridad del Athletic. Yo insisto, o sea, resultado justo, pero el resultado justo, evidentemente, lo que demuestra es que el Athletic fue superior lo justito para ganar al Celta. O sea, eso es lo que digo. Por eso me queda pena. Pero eu penso que que el Celta haya sacado... Pero eu penso, Fernando, que el di que o Athletic Club é un equipo en xeral superior ao Celta. No, pero Sí, foi superior ao Celta, hombre. Ti vías un fue equipo superior, e outro no campo, pero fue ainda que superior. non marcas en goles. Ti vías un equipo e outro no campo e vías superioridade. Bueno, si sabes pero... un pouco de fútbol e te esqueces dos goles e do que podes rematar gañando un partido sin ser superior, sin sendo inferior, decir, vías un equipo e vías a outro e había un equipo moi ben plantado no medio do campo, moi ben condicionado por todas as cousas que realmente tiñan pensadas, con unha intensidade enorme, con unha colocación maravillosa, con unha idea de sair... vale, había un equipo de verdade e outro era moi inferior. Celta outro día foi moi inferior. Que logo o resultado quedase en 2-1. Eu teño que dicir que a min despois do 0-2 preocupoume a posibilidade de goleada, pero bueno, despois cometeron ese erro de escorregamento e bueno, pois un doble. Yo lo que puedo decir... non creou ningunha oportunidade, solo o gol que foi un erro. O Athletic de Bilbao tivo 4 goles claros. Bueno, dos cosas. Primero, yo esperaba un partido peor y más difícil y más duro de lo que fue. Y luego, segundo, ese error, insisto, ese error, que es un error de un defensa del Athletic, también tiene la parte de mérito del Celta, de que el Celta está siempre, generalmente, con el equipo adelantado. No todos los equipos le juegan a equipos bueno, si con uno a esa altura. Por si jugar Palmando, a esa altura, si Palmando con 0-2 no está adelantado el equipo, Fer, si Palmando 0-2 no está adelantado el equipo, entonces se nos va todo. El Celta siempre está adelantado. Vaya non busques cousas positivas. Yo lo que digo es que non hubo ninguna cousa positiva outro día, ninguna. Bueno, yo vi cosas positivas. Para lo mí, que digo es que no es 100% de mérito del Atleti ese gol. Ese gol no es 100% de mérito del Atleti. É unha xogada de mala sorte realmente, porque escorregar evidentemente, pero si no está ahí, el Celta plantado a esa altura del campo, ¿qué? Da igual, se levanta y sigue jugando. Pero Fernando, precisamente por eso digo que tendo as dúas posturas, realmente, a ver, podes ver algunha cousa positiva, pero eu tamén estou na opinión de que, a ver, en termos xerais, tivemos outro día falando do partido completo, pois problemas para dar saída a pelota, para encadear un par de pases con certo sentido, para contrarrestar a presión adelantada, que nos saían con balones a espalda todo o tempo, non tivemos precisión, faltounos velocidade para correr os espacios, e o Atleti abortou pois, toda a cantaución tivemos. É verdade que o Atleti non chegou con gran facilidade, pero sí con bastante perigo tanto chegaba. Entón, en xeral, pois sí, eu tamén tiña o medo de que podían ser 4 ou 5, pero bueno, o positivo eu vin con pinceladas, pero claro, parece pero ese miedo, non vi, Jorge, la verdad, non vi nada. Ese miedo de goleada, Jorge, aparece hacia el final del partido, es lo que yo digo. O sea, que el Celta es capaz de aguantar hasta ese momento. Por eso, ahí es donde digo yo que no hubo tanta diferencia. Bueno. Pero a mí lo que me preocupa realmente é para min enorme diferencia, pero enorme diferencia. A mí o que me preocupa é a falta de creación de oportunidades do Celta. Nun partido no que prácticamente non houbo creación. Unai se fue sin duchar al vestuario, estoy seguro. Efectivamente, que é un moi bo porteiro, por certo, pero que ademais non tivo que facer prácticamente nada. Entón, lembro eses partidos do Celta nos que en 90 e tantos minutos non creaban unha soa oportunidade e iso foi o que me preocupou en especial deste partido. Pero que a diferencia é que cando os xogadores do Athletic se achegaban á nosa área, un sentía a sensación de que iba a pasar algo, que podía pasar algo. Cando os xogadores do Celta se achegaban a do Athletic, sabías que aquilo non iba a ninguna parte, como se demostrou. Esa é a realidade. Jorge? Sí, que tens que ser quende de facer dúas cousas, ¿no? De conter e resistir as embestidas dun rival que é sobre o papel superior, pero ti tes logo que ser quende de propor algo, ¿no? De intentar chegar algunha vez, de intentar facer
algunha cousa, e creo que outro día foi máis resistencia numantina, e todos sabemos que cando só resistes, ao final, pois, os muros acábanse derrubando, bueno. A non ser que pase o de Las Palmas, que eso é unha vez cada Sí, mil. que eso é unha... Eso pasa de Eso cando. sí que é unha Pues cousa fíjate, extraña. o único partido que gañamos fora. Fíjate Sí, como sí. está a situación. Bueno, imos coas valoracións. Por certo, que di aquí Rubén Lomba que jugadores que suenan: Pablo Sarabia, Ansu Fati, Iker Losada e Quizgarden. Este último Quizgarden non sei quen é, pero os outros tres sí. Sarabia sí que é alguén que está soando con bastante Sí, forza. sí. O de Ansu Fati non é a primeira vez que o escoito, non podería vir mal, pero bueno, penso que Ansu Fati non é agora o Ansu Fati que marchou. Hombre, claro, é que se non era posibilidade. Se non soaba, claro. Ao final, eu creo que foi un destes xogadores que tivo moito predicamento, pero que non fixo boa carreira fora, non? Sarabia, o mellor, pode ser unha destas, bueno, un xogador moi parecido do que antes falabas, non? Alguén máis experimentado que pode, bueno, pues dar algo de paz e de tranquilidade, non? A xente nova. Pero, bueno, tampouco son cousas que estean en riba da mesa con certa firmeza, non? Con certa seguridade. Eu creo que o mellor para a Celta, sin saber quen é ese Queen, non sei que, pero o mellor para o Celta o Quizgarden ese. Quizgarden. Bueno, pues a escandinavo, pero non sei quen. Sí. Hombre, claro. Non sei quen é, pero de todos eu creo que polo que decía Jorge, porque é máis veterano, xa está máis curtido e tal, o que mellor vería eu sería Pablo Sarabia, precisamente. Bueno, pois imos, se queredes, coas avaliacións. No partido anterior, 5 puntos para Ilaix Moriba, 3 puntos para Borja Iglesias e execuo 1 punto para Fran Beltrán e Marcos Alonso. E o top 5 nestes intres, despois de 19 xornadas, primeiro Iago Aspas continúa con 27 puntos, Borja Iglesias con 17 segundo, terceiro Ilaix Moriba con 16, cuarto Karl Starfel con 14 e quinto Alfon con 13. Iago Aspas sen xogar e prácticamente sen conseguir puntos, leva uns 10 puntos de ventaxe aínda cando comezamos a segunda metade da tempada. Quen se atreve a comezar cos 5? Eu, cero a todo, cero. Antonio non dá puntos. Non dou puntos, non. Pero nin sequera Guaita por facer algunha parada, non, nin sequera. Bueno, ponlle un punto a Guaita, pero nada máis. No, que ti digas, ese non parece que é unha mafia. Es que non me gustou, o sea, a verdade, non me gustou ningún. Pois entón deixamos cero e xa está, non pasa nada. Antonio di 0 puntos. Yo estoy muy de acuerdo con un punto Guaita, un punto Guaita. Bueno, veña, un punto. Quiero decir que estoy de acuerdo con lo que estoy leyendo, en este momento aquí en la pantalla. Totalmente de acuerdo con en absoluto. O sea, le doy un like a esto que acaba de poner en absoluto. Bueno, non sei como se fai iso, non podo facelo, pero xa o di Fernando. Mándale un like de mi parte. Con esa calma e tranquilidade para os aficionados do Celta. Bueno, Jorge. Oye, no sé lo que quiere decir cabeza para baixo, Eu teño a cabeza moi alta, No, pero a ti no te nombra. Otra cosa es que te des por aludido, Antonio. Bueno, pero eu podo darme olvido, claro. Evidentemente. E ademais te digo que me reafirmo no que estou dicindo e que veño tempo dicindo. E o Gallá non teña nunca a razón, porque sería terrible. Pero deixemos de ver margaritas donde hai cardos. Eu vos recomendo realmente que se non a lichedes que leades a columna esta da que falaba antes de Santi Alonso, de O Celtista Cenizo, porque eu penso que vai un pouco, os tiros van tanto polo que di en absoluto como polo que di Antonio, non? Que hai esa certa sensación de agora, pues eso, non? Pero tamén é verdade o que di, que tampouco, bueno, a diferencia é esta entre euforia e ilusión, penso que é importante, non? Eu, bueno, en canto a puntuación, pois, a verdade, a ver, eu penso que se hai que destacar a alguén de todo o que foi o partido do outro día, eu, na miña opinión, penso... Xa che custará, Jorge, xa che custará de carai, É problemático, porque penso que foi un día, como falamos, gris e de moi pouco fútbol e de moi pouca enerxía. Eu penso que se houve alguén que destacou un chisquiño máis por forza e intensidade,
penso que foi Pablo Durán. Quizáis foi o único que estivo un pouquiño máis por encima. Foi intenso, quizáis máis intenso que os seus compañeros, e realmente non tuvo acerto, pero foi o único que non deixou tranquilo o seu defensor. Aí, bueno, quizáis sea o que de dar algunha puntuación máxima sería o que eu destacaría. Pero non creo que dé as 5 puntos, non? Non creo que lle dé as 5 puntos a alguén. Eu creo que non merece ninguén os 5 puntos. Claro, que para min é complexo. De dar 5 puntos, daría 5 puntos a Pablo Durán, pero logo o resto estarían todos na táboa media, non? Eu penso que, bueno, Carreira estuvo bastante ben, Moriba cando saiu tamén, evidentemente é un xogador que agora mesmo é o máis diferencial que temos, apareceu e mellorou o equipo, claramente. Entón, bueno, de decir a alguén por enriba, pues Pablo Durán, pero o resto penso que estiveron todos pues, un pouco ao mesmo nivel. Pues entón Pablo Durán leva 5 puntos, 3 ou 1? Sí, eu daría 5. Daría 5 e o resto non son quen de dar 3 e dar 1, sabes? Se temos que dalo, pois daría 3 a Moriba e 1... Non hai que dalo, non hai que dalo. Non hai que dalo. Antonio non quiere que des puntos a pero nadie. esas son as normas. Pode non quedar vacante. O que non llevo a dar é un punto a Guaita, porque eu penso que solamente sabe facer as mesmas paradas sempre, por arriba, pero logo cando hai outra situación complexa polo seu palo, por abaixo ou por fora, eu tamén penso que é unha posición que o mellor neste curso non, pero de cara ao futuro habería que ir pensando en que o mellor tampouco temos moito porteiro de primeira división agora mesmo. Totalmente de acordo tamén. Fernando? Bueno, pues 1 punto para Hugo Álvarez, 3 puntos para Guaita y 5 puntos para Borja Iglesias. 1 punto para Hugo Álvarez. 3 para el portero, para Guaita. 3 para Guaita. Y 5 para Borja. Me parece que Borja sigue haciendo un trabajo espectacular de dar aire al equipo. Pero outro día fixo dos peores partidos que yo recordo. Sí, pero con borjista. Outro día tivo unha xogada que se podía plantar só e o tipo, o sea, é que se lle viu perfectamente. Se lle viu que estaba pensando. O sea, tivo aí o momento de decir, vou no facer, pero en 2 segundos xa se deu conta de que non podo, non me dan as forzas, e recuou. É que ese é o problema, que un xogador que non está para xogar máis que 50, 60 minutos, e outro día, pois claro, foi un esforzo importante o partido do Bernabéu. Claro, pero a un equipo que a veces está cogido con pinzas, como estuvimos el otro día, pues un jugador como Borja te da un poquito de aire, te desahoga, y a mí me parece que eso, bueno, aporta. Claro, siempre lo tenemos. Entonces, bueno, aí le doy mis 5 puntos. Claro, aí. Pois eu non vou dar 5 puntos, porque penso que non... É que dar 5 puntos, ollo, perdón... Non foi un partido para 5 puntos, pero vou dar 1 punto a Hugo Álvarez porque meteu o gol, e bueno, pues a lo menos pues un puntiño para él por aproveitar esa oportunidade. Que todo hai que decirlo, casi lo falla, porque dio en el palo. Bueno, tiró contra o palo, sí. Na repetición hizo semella, sí. Claro. E despois vou darlle 3 puntos a Borja, porque a min gustoume Borja. Hai quen di que fixo un mal partido e tal e cual. Para min horrible outro día. A min non me pareceu que fose así, pero bueno, realmente todo o equipo fixo un partido bastante... No, eu se houvese que darlle 5 puntos a alguén, daría yo a Iago Aspas por non xugar. Bueno, dende logo non a Claudio Giraldez, non, Antonio? E que conste que Borja, eu son borjista totalmente, non? Me parece un xogador absolutamente necesario e imprescindible. Sí. Bueno, di aquí unha cousa, David Mangas, que el aficionado tiene derecho y poder de halagar y enterrar. Para eso es el que paga los salarios a los jugadores. A mí no me dan palmaditas en el trabajo. Claro, es que xa está ben con tanta chorrada. De manera sistemática. No, eu quero dicir, isto penso que pode ter un matiz tamén, que é enterrar e halagar, pero por suposto con respeto. Con respeto, por suposto, pero tamén con argumentos. Non? Con argumentos. Eu podo non estar de acordo co que algunha persoa di sobre tal ou cal xogador,
pero se os argumentos están aí, eu acepto, despois podo non estar de acordo, pero fijaros que estamos pode hablando aceptarse de todos os fijaros xeitos. que estamos hablando de si hay euforia, de si hay derrotismo, ¿no? Estamos hoy proponiendo como un debate polarizado de euforia y derrotismo. Pero es que esto pasa en los equipos pequeños o no grandes como el nuestro y pasa en el Barça y en el Madrid. Fijaros desde que se jugó la Supercopa de Europa. O sea, en ese momento resulta que el Madrid era 0 y el Barça era 10. Y hoy resulta que el Madrid gana en Liga, se pone líder y el Barça empata en Getafe y tal, y allí los discursos son del otro lado. O sea, quiero decir que eso... Hai que lembrar que o outro día, co empate a 2, houbo xente que marchou do Bernabéu. Claro. Houbo xente que non quedou a prórroga. Claro. Houbo xente que marchou do Bernabéu. Entón, claro, Bueno, sí, la afición del Madrid es súper exigente. Solo hay que ver cómo silbaban a Tchouaméni, que me pareció algo, por una parte, bueno, porque nos favorecía, pero por otra parte dije, vaya afición, o sea, qué bien, qué orgulloso estoy de no ser aficionado del Real Madrid y de ser aficionado del Celta. Cuando ves semejante silbidos y semejante, digamos, asoballamiento a un jugador, me parece terrible. O sea, me da igual lo que haya hecho en la Supercopa. No vi el partido ni vi los fallos de ese jugador. Pero lo que se le hizo a Tchouaméni el otro día, en el casi, no sé si en la primera parte, pero en la primera media hora, el primer cuarto de hora, o sea, me parece, o sea, me da igual el equipo, o sea, me parece terrible. Digo, qué buena afición tenemos nosotros. Pero vamos a ver. Eso no lo hacemos, en Balaídos ni de lejos hacemos eso con un jugador. O sea, ni se me ocurre pensar que podamos hacerle eso a un jugador. O sea, ni se me ocurre. Entonces, creo que me alegro de eso, de no ser parte de esa afición. O único co que quizáis eu non estou moi de acordo coa frase que antes dixeches é que o aficionado é o que paga os salarios. Eso foi en tempos. Sí, claro. Cando os clubes non eran SA, agora mesmo sí temos o dereito a poder, pues, como ti decías, ¿no? a enterrar ou halagar con argumentos e con criterio, pero lamentablemente o aficionado cada vez ten menos peso agora de poder exixir e pedir contas, ¿no? ao teu club, ¿no? O sea, non temos tanta importancia como antes. Sí, di en absoluto que di isto con respeto. Los que sois negativos se nota que habéis mamado estar sufriendo siempre por el descenso. No veis más allá de eso, ese es vuestro problema. Bueno, eu podría... La verdad que alucino con ese comentario. Pero eu podría responder a iso dicindo simplemente que criticar o Celta non é ser negativo. É que parece criticar que, con respeto e con argumentos. É que parece que dicir que as cousas non van ben nun sintres semella que xa estamos a dicir que o Celta é un desastre, que todo é negativo, que nada se fai ben, que é un desastre de equipo de club. Sobran os programas, decimos todo que é maravilloso. A crítica está aí porque vemos o que dende o noso punto de vista ocorre, pero dicir que unha crítica negativa significa ser negativo non necesariamente. Eu estou en total desacordo con iso. Y primero, que sufrir por el descenso hemos sufrido jóvenes, mayores y medianos. Que aquí sufrir por el descenso ha sufrido todo el mundo. Y que no siempre fue así, afortunadamente. Hemos tenido épocas de todo tipo. Entonces, bueno, eso es una frase demasiado resumida para mi gusto. No, sobre todo porque me parece una frase enormemente, digamos, poco favorecedora, ¿no? Porque, vamos a ver, aquí nos juntamos para halagar ao Celta. Todo o que se faga está ben, porque se non se fai ben, pues, todo está moi ben, todo é maravilloso, todo funciona de maravilla, palmamos, pero todo é maravilloso, tranquilos, hai tempo, isto é un problema. Home, por favor, sexamos un pouco máis serios, hombre, sexamos un pouco máis serios. Pero penso... Que negativos. Eu non me considero, por exemplo, unha persona negativa co Celta, pero realmente, cando vexo as cousas que vexo, pois teño que dicilas, que vou facer? Pero tengo que decir con respeto. Y que tampoco estamos en una época de palmar, como acabas de decir, Antonio. Eso no es así. Pero Jorge, tampoco estoy ahí en ese plan. Jorge, quieres decir una cosa ahí. Pero realmente que parece que aquí todo tiene que ser maravilloso. No se puede criticar nada. No, digo por no, pero eu digo simplemente que realmente, mesmo filosóficamente, ser crítico non significa directamente ser negativo. Jorge pensou que quería falar sobre algo semejante. Totalmente, que eu estou de acordo con iso. Quero dicir, o que non somos, penso que nesta canle, precisamente, neste programa, o que non levamos sendo dende que a súa fundación é, como fain outros xornalistas ou outros comentaristas, non? Aquí parece que claro, que cando un fala dun xeito crítico da realidade do que ve,
eso non é realmente, por definición, negativo, non? E penso que ao revés, que o que sí é problemático é ser tan duro como bueno, como a veces se ven noutros momentos, non? Pero penso que... Perdona, Jorge. No, é que No, quería contestarle en absoluto, pero es que aquí ninguén é extremista, por favor. Estamos dicindo que as cousas están indo para baixo, estamos dicindo que hai que ter cuidado, estamos dicindo que respetamos ao adestrador, aunque que non nos gusten algunhas cousas. Sí. Que non estamos dicindo nada que nos gusta. Eu puxen en da que o Celta xogou mal porque non xogou ben en Madrid. Pero bueno, pero doulle moito mérito e considero que tal. O sea, non considero que se seamos... Ahora, se eu vexo branco, non vou dicir negro, se vexo negro non vou dicir branco. Hai grises, de acordo, pero aí estamos dicindo unhas cousas boas, outras cousas malas, etcétera, etcétera. Que derrotistas, pero que é eso de derrotistas? Eu non me pasei toda a miña vida mamando. Me pasei moitos anos en segunda división, coño. Eso sí. Iso sí. Cando era adolescente e tal, tiña que ser do Athletic de Bilbao porque realmente o Celta estaba sempre en segunda división. Entendes? Entonces, ¿qué estamos diciendo? Es decir, que me parece, no sé, muy infantil eso, lo siento moito en absoluto, pero discrepo totalmente contigo. E se fósemos máis críticos positivamente, moito mellor. Aquí ninguén está tirando abaixo todo. Estamos dicindo cousas que neste momento están pasando e que a todos nos preocupan. Sí, eu penso que é así, non? Que unha cousa é ser crítico e outra derrotista. E penso que ninguén é derrotista. Unha cousa é ser crítico e, como decía aí, creo que era Víctor, pois é un equipo frouxo que precisa mellorar, evidentemente, pero penso que é o que estamos falando. Estamos falando da realidade do que vemos, e da realidade dos xogadores que temos, e da realidade pois, do que podemos máis ou menos saber ou deixar de saber de fútbol e dos partidos que vemos. Pero claro, se aquí a xente está acostumada pois, a un xornalismo de pois, xiareiros totais, pois eu penso que non é o que defendemos dende os nosos comentarios, ¿no? Que todos somos, evidentemente, celtistas, pero tamén somos realistas e nos gusta o fútbol e nos gusta pues, falar do que vemos, da realidade, non? Eso non é ser derrotista, eso é ser un pouco crítico e penso que o que a mirande parte da xente comenta, cando ti estás no campo e falas co de ao lado, máis ou menos todos sabemos ter ese criterio de realidade, non? Co que vemos, que penso que é importante. Bueno, quedan dúas cousas no programa de hoxe que é a porra para ese partido que vai ser complicado en Vitoria-Gasteiz fronte ao Alavés, que é o luns ás 9 da noite. Non imos falar dos horarios porque senón chegamos ás 2 ou 3 horas, pero ese é outro tema tamén candente do que haberá que falar no seu momento. O próximo, as dúas. O Celta Betis ás 2 da tarde, sí, outra vez. E o Celta Betis ás 2 da tarde, é dicir, que o luns para min son as 2 da tarde, precisamente, porque son as 9 aí, e despois o Celta Betis será ás 7 da mañá, a erguerme cedo de novo para ver o Celta. Que agardades dese partido que, bueno, pode ser un partido difícil polo rival e pola situación, tanto do rival como do propio Celta encarando ese partido. Que agardades e porra, se queredes xa, porra tal. Pois non sei, eu a verdade que penso que terá que, bueno, que moito do que vai pasar dependerá tamén de como, de con cantos xogadores podemos contar, non? Para facer pues, un plano interesante para ese partido, non? Se a xente xa recuperou, se, bueno, ten está mellor de ánimo, supoño que bueno, que podemos contar con un equipo o mellor un pouquiño máis descansado, pero é importante o que dicíades antes, é un partido perigoso por ese problema, porque se perdemos vai xa crear unha sensación psicolóxica moi complexa. Entón, eu penso que se gaña o partido vai ser por moi pouco. Eu esta vez non penso que se vayan marcar un 0-4 ou un 0-3, vai ser complexo. Eu estou máis cerca dun 0-1 que outra cousa, non? Pero claro, a la vez ven de gañar e ven de estar pois, tamén xogándose moito na súa casa e penso que vai ser un partido complexo que dependerá un pouco do plantexamento inicial. Creo que este partido non se pode plantexar como a este. Non podes ir guardando para o segundo tempo. Eu penso que temos que empezar
con outro plantexamento, con outra forza, intentar pues marcar o máis cedo posible, intentar presionar, ter intensidade e non estar á espreita do que suceda no campo rival, non? Perdón, na área rival. Penso que esa vai ser unha boa parte do noso resultado e a ver se conseguimos pues mudar un pouco a trayectoria e intentar pues puntuar polo menos, pero claro, aquí unha victoria sería moi importante. Sí, está claro. O sea, el rival es directo por la permanencia. Yo veo un partido muy cerrado y sobre todo con el Chacho, al que le gusta, digamos, jugar intensamente. Creo que el Alavés no va a dejar tanta tranquilidad como el Athletic dejó, por ejemplo, en la segunda parte, que yo, la verdad, me sorprendió que le dejara al Celta prácticamente medio campo, porque, bueno, realmente debió de ver que no había peligro ahí y entonces el Celta, pues ahí estaba, pues digamos, haciendo un poco nada, ¿no? Con el balón. Entonces yo creo que va a ser un partido eso, muy ajustado. Creo que no vamos a ganar, no va a ser este el partido en el que el Celta gane fuera de casa, pero voy a robarte el resultado, Antón. Voy a decir 1-1, esta vez me lo quedo yo, ese empate a 1. Bueno, puede repetirse el resultado. Robáchelo a Antón y a mí. También, bueno, doble robo. Pero creo que sí, va a ser un partido de sufrir. Un Alavés Celta clásico, yo creo, ¿no? Lo que hay que hacer es no cometer los errores que nos están costando demasiado, que a veces los equipos sin hacer demasiado, con un error nuestro ya arreglan el partido. Entonces, en un campo como el del Alavés, creo que hay que tener más cuidado con eso. E igualar la intensidad que estoy seguro de que va a poner Alavés en el campo. Y ojo con el delantero que tienen, que parecía ya que estaba en el ocaso de su carrera, pero Quique García tiene energía, vamos, para dar y tomar, ¿eh? Cuidado con esa un xogador que a mí sempre me gustou, que sempre dicen que por que o Celta non fichaba no seu momento. Bueno, pois eu, a verdade, pero para empezar quero dicir unha cousa. Hoxe lin o moito que admira Claudio Giraldez al Chacho. Creo que hoxe dicía, a mar, se non era por o partido e tal, que aprendeu moitísimo del, que tivo que aprendeu moito del, que moito da súa filosofía tamén a ten el incluída na súa propia maneira de ver, e iso gustoume porque para min o Chacho, sigo dicindo que foi un adestrador mal correspondido aquí en Vigo, sinceramente, non se valorou, o Celta estuvo arrastrando, non, hubo 2 temporadas co Chacho que non estuvo arrastrándose precisamente. Dito isto, o partido vai ser moi difícil precisamente por iso. Eles apretan moito no seu campo, son moi intensos, van a choques, son duros e tampouco son mancos xogando, non un equipo. Vale, pois o que teño que dicir claramente é que eu creo que o Celta vai palmar, é dicir, de cenizo continuamos, pero non o desexo. Quero dicir, hombre, ya me imagino. O meu desexo é que iso que eu pudese sentir outra cousa. Pero tal como ves un equipo rocoso como é o Alavés, un equipo que na casa iba a decir un Fernando, pero por túa culpa teño que decir un 0. Pero é culpa de Fernando, o da derrota é culpa de Fernando realmente. Claro, sei que se pode repetir, pero bueno. No, sí que se pode repetir, non hai problema por repetir. Pero un empate a 0. Para que todo o mundo estea tranquilo e que el cenizo de Antonio non vexe o partido porque non o vai ver. Non o vas ver, iso xa sabía. Sí que lo va a ver, que sen abierto. Esta vez non o ve, desta volta non o ve. No vas a ver. Sabes por qué, non, Antón? Porque claro que oía a ver. Sí. Ese día, a esa hora, estarei disfrutando de Paco Ibáñez en Madrid. Viaxe a Madrid, claro, efectivamente. Vale. Sí. E entón eu quero moito Celta, estaré co tal vendo así, pero realmente non poderé ver o partido. Disfrutaré Antonio é o celtista que máis visita Madrid, pero por razóns que non teñen que ver co Celta. Claro. Exactamente. E entón, pois, irei a Madrid, estarei gozando e direi a galopar hasta enterrarnos en el mar, claro. Pero ainda así o Celta perde. Alfacherío que existe, que para eso escribiu Rafael Alberti, e a enterrarlos pues, e a galopar para gañar en Mendizorroza. Pero, sinceramente, neste momento son totalmente pesimista. E non creo que con eso vaya a triturar as bases do edificio do Celta. Sí, os alicerces. Pero entón, non queres un ou sí? Non, un 0. Un 0 de Antonio. Jorge?
Pois eu vou ser, sí, eu dixen 0-1, eu penso que, a ver, parece complexo que o Alavés non marque, entón penso que estará a cousa máis perto do 1, pero para non repetir, eu vou dicir 2-2. Un empate con cara. 2-2. 2-2. E Jorge, quen marca os goles do Celta? Uf, pois sí que... Yo no te dije el E goleador. falta tamén Fernando por dicir os goles. Así que diga Fernando mentres Jorge pensa que quen poden ser. Pues Williot, venga, insistimos con Williot. Va. Bueno, Fernando. A fe. Williot está jugando, o sea, está jugando. Eso es la primera condición para que marque. Ya, pero mesmo cando ten oportunidades non marca. Pero bueno, a ver se certo marca. Jorge. Decimos decir, a ver, Hugo Álvarez e Borja Iglesias. Hugo Álvarez e Borja Iglesias. Eu vou dicir, neste caso, vou dicir que o Celta vai gañar 1-2. Increíble. Sí, vou dicir que o Celta gaña 1-2. Ia dicir 1-1, pero bueno, para non repetir, digo que o Celta gaña 1-2 con doblete de Hugo Álvarez, para que Fernando este aí xa contento. Bueno, todos os que estean no chat, por favor, que deixen a porra e que deixen tamén as avaliacións dos xogadores do partido fronte ao Athletic Club de Bilbao nos comentarios na parte de abaixo que a xente que comenta que quede tranquilo porque o próximo bar non estarei. No, Antonio, pero a xente quere que esteas, a xente quere que esteas. Para que haxa salsa, porque senón non hai salsa. Non estarei porque non verei o partido, claro. No, claro. Cando Antonio non ve o partido, non aparece. Eu bueno, puedo aparecer sen ver o partido, pero Antonio non. Antonio, he de decirte que yo he estado en bares celestes habiendo visto solo el resumen del partido, y he salido airoso, Oh, no, te aseguro que eu podería estar e tamén sair airoso, pero non me parece honesto. Ya. Claro. Pero como cofundador do bar, Fernando ten que estar aí, entón, aínda que sexa así, pois aparece. Para rematar, temos a teijeireta de Antonio e despois pechamos esta emisión en directo do Bar Celeste este día martes 21 de xaneiro, ou o que é o mesmo, o día 1, despois da investidura do novo presidente dos Estados Unidos. E deixo aí e non vou falar máis diso. Antonio, tes aí a túa teijeireta ou non? Teño a teijeireta. E di así, que o fútbol español está corrompido por moitos lados, xa non sorprende a ninguén. Quen máis, quen menos, bota balóns fora. Hai un sistema corrupto que engloba a todos os estamentos que forman o universo futbolístico. Uns que se queixan polo baixo e non alzan a voz por se acaso. Outros porque teñen o negocio envolto en falsos sentimentos deportivos e enganan sistemáticamente o persoal. Trocos para que nada troque. E non medio de todo están os xornalistas. Eses xornalistas, comentaristas, locutores, presentadores que manteñen o sistema de corrupción seguindo os intereses do capital que é quen manda. A prensa deportiva, futbolística sobre todo, madrileña, exerce unha manipulación informativa que avergoña a todo aquel cun mínimo de sentido común. Eles marcan o rumbo, marcan o relato e desprezan todos os equipos que se enfrontan ao Real Madrid. Calan ou non dan importancia ás agresións que sofren domingo a domingo os clubs non grandes. Se un destes equipos plantea problemas no verde ao grande once madridista, os xornalistas negan o valor do seu xogo e buscan as causas da desfeita. Negan o positivo e contanos o mal que o seu equipo está a xogar como se non tivesen un adversario que o poñen en apretos. Demasiados malos profesionais van con a camiseta branca ao campo. Ocultan, comentan e descalifican cando precisan. A narración do impresentable madridista Juan Carlos Rivero no Madrid Celta produce rubor e moita rabia. Dende o primeiro minuto puxo a camiseta branca e narrou dende o punto de vista do seu equipo. O Celta non existía. Impuxo a súa opinión ao comentarista. Mario Suárez xa non sabía onde meter, dicindo cousas como eso non se pode considerar penalti, Iván Villar se toma su tiempo para poner el balón en juego, etcétera, etcétera. Pasou por alto a agresión de Valverde a Moriba, o pisotón por detrás de Hendrik a Starfel. Berrou como un tolo os goles do Madrid, en especial
o primeiro dente que supuña o 3-2 e só lle faltou dar unha puñada de desespero cando Marcos Alonso empatou de penalti durante no partido. Sentín unha rabia infinita. Televisión española, a televisión de todos tomando partido polos de sempre. Terrible espectáculo, iso sí, pagado por todos nós. Non se pode ver un programa deportivo na televisión de todos. Todo xira en torno a la mafia madridista. Florentino é o amo. Os demais non contamos máis que para ser comparsas. Que noxo, xa nin disimulan. Foi un atropelo que axiña pasou e pasará desapercibido. O importante é que o Madrid pasou a eliminatoria. Fume, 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 que apesta. O sistema continúa e todos contentos. Repito, que noxo de fútbol moderno. Bueno, realmente o de Juan Carlos Rivero xa é algo que non é somente ese partido contra o Celta, é unha práctica que estamos a escoitar continuamente co Real Madrid, e non só cando o Real Madrid xoga contra un equipo estranxeiro, senón porque é algo que xa está no seu corazón madridista. Eu o que non comprendo, tendo en conta estas situacións, podemos rematar se queredes con iso, é como pode ser alguén realmente do Real Madrid ou do Barcelona tendo un equipo na súa propia cidade e tendo un equipo pois como o Celta, por exemplo, como o Deportivo, como o Betis, como o que sexa, ¿no? Que poida ir a Balaídos para gritar, para berrar, para celebrar os goles do Madrid ou os goles do Barcelona. Iso sí que é algo que eu non podo comprender realmente. Bueno, eso xa é bello. E iso que agora aínda menos mal, porque hubo tempos peores. Agora hai moito máis nese sentido eclosión de ilusión polo Celta e os rapaces se levan a camiseta do Celta, cantantes solamente levaban a de Madrid e Barcelona, non? Iso é unha realidade. Pero, dende logo, teño que dicir unha cosa. Deixando os equipos ao lado, decir, os que marcan o relato do fútbol en España é a prensa de Madrid. Por iso eu non veo iso televisión, nin oio radio, nin nada de nada. Simplemente veo os partidos do Celta, e punto. Por iso quero dicir que eles marcan o relato, poñen o relato que lles interesa, e a outro, en canto eso pasou eso, disimulan máis ou menos tal, e a continuamos adiante. É unha auténtica vergonza. E iso é o centralismo que aínda vivimos neste país, porque Más e Marca, Televisión Española e todo o demais, todos parten de Madrid. Yo estoy de acuerdo con lo que dice Antón antes, que decía que yo tampoco entiendo cómo alguien que es de un sitio determinado, que no es ni Madrid ni Barcelona, puede no ser de ese equipo, de su tierra. Y yo creo que hay una parte que es de complejo. Creo que hay muchas situaciones que son por complejo de ser de ese equipo y no ser pues del que es la mayoría, Madrid o Barcelona. Creo que hay que ser de un equipo gañador, ¿no? Poder, sí, creo que es complejo de, no sé, de sentirte mal por ser de tu equipo, del equipo de tu zona, de tu ciudad. O sea, me parece que hay un pouco de eso. Isto tamén o falábamos, e non se lembrades noutro Barceleste, cando comparábamos o que pasa na Premier co que pasa aquí, non? O tema de que temos unha tradición excesivamente longa que xa se remonta pois as épocas que todos coñecemos de ter que escoller ou ter todo o mundo que ser de dous equipos, non? E un deles sempre Madrid ou Barça, non? Alguén, pois, que en cando falábamos do que pasa pois na Premier ou mesmo incluso en Alemanha ou en Italia ou noutros partidos, non? Non hai alguén que sexa do Nápoles e ao mesmo tempo da Roma, ou eso é unha cousa que non se entende, non se comprende, porque a filosofía da esa liga non funciona así, non? Ou alguén pois é do City porque é do City, ou é do Liverpool ou do Newcastle porque vive ali, porque son os seus pais, a súa familia, é máis tradición, non? Aquí sempre, pois, e, de feito, unha pregunta que cando ti pues, estás cos fillos por aí, todo o mundo dá por sentado que sí, ti és do Celta ou xogas no Sárdoma ou és do Oviedo, pero, ademais, de quen eres? Do Madrid ou Barcelona? Claro. Claro, é unha cousa que non pasa nada máis que aquí, non? É estrutural tamén, forma parte. É estrutural totalmente, pero ten que moito que ver coa política, Totalmente. É que eso é político totalmente, ademais, O político de atrás, de moi atrás, Sí, eso ven dos tempos que ven, é unha cousa que non somos quen de limpar e de correxir
porque ese establishment da que antes falabas, os que marcan o relato, pois están a ser os mesmos, non? Totalmente, pero por eso digo que sí, non quero falar de equipos, porque de equipos o Barcelona tamén é un equipo moi favorecido. Pero estamos falando que marca o relato periodístico, xornalístico neste país, non é o Sport de Barcelona, ni o mundo deportivo. O foco mediático e pon o relato é así marca. E Televisión Española, que debería ser de outra maneira. Bueno, as radios que tamén están en Madrid. E logo, exacto, as emisoras, efectivamente, de radio e tal. Eso é o problema. E así estamos sempre. Por eso viviremos sempre será unha sociedade polarizada, sempre, porque al final Madrid e Barcelona, leche, xa está ben de Madrid e Barcelona. Somos celtistas e os demás equipos non deben importarnos nada. Únicamente que sirvan para que su vitoria e súa derrota nos axuden a nos a subir algún posto máis na clasificación. E punto. Sí, porque ademais é unha dicotomía que está montada e da que un non pode escapar. Porque cando un fala de que o Celta foi desfavorecido ou prexudicado no partido fronte ao Madrid, xa aparecen os do Barcelona para decir que o Madrid tal, se pasa ao contrario, son os do Madrid, pero que o Barça ou o Madrid estean a queixarse do trato arbitral, bueno, iso é unha farsa. Porque, además, fíjate que o Madrid ten Real Madrid Televisión, la televisión da comunidade e a televisión española, é dicir, que non nos queda nada, tío, que realmente é terrible, ¿no? É dicir, é demasiado. Seguimos vivindo nun país centralista 100%. Todo ten que pasar por Madrid e donde Madrid se di, porque ali está o meollo de todo. E iso é un problema. Porque eso non pasa en Inglaterra, supoño. Que decir, no Reino Unido eso non é tan grave. Dende logo que nos Estados Unidos non pasa, pero no Reino Unido tampouco non pasa. Isto é terrible. Eso tamén é algo que está conectado cos cambios que hai na Supercopa. Calquera cousa que se fai sempre se artella para que as finais de todo, canto competición teñamos aquí, Madrid-Barcelona. E non é outra cousa. E se o sorteo dos cuartos da Copa pensades que foi un sorteo limpo, pues, eu non o creo. Con esas opcións, eso, para nada. Hoxe lía eu o sorteo da Copa de baloncesto e o titular dicía el posible clásico solo podrá ser en la final. O sea, ese era el titular. Sí. Non me digades que... Porque é a obsesión de que sexa Madrid-Barcelona, mesmo xogando o MUS, ten que ser Madrid-Barcelona. Non pode ser outro. Ese é un error, non? Estar sempre coa idea, a propia palabra clásico, non? O sea, definir iso como clásico. Clásicos e derbis hai... Pero que ademais o clásico, Jorge, nunca se dixo en España iso. Iso é unha importación argentina que chegou no século XXI, nos anos 90, nos anos 80, 70 non se dicía clásico. Iso é unha cuestión de marketing puro. O clásico é River Boca, xa está. Bueno, en cada país hai un, non? Pero en España non se dicía clásico. Era o Madrid-Barça, Barça-Madrid ou o que sexa, non? Pero bueno, estou de acordo con iso. Grazas, Antonio, pola teijeireta. E, Jorge, pois moitas grazas por estar aí unha semana máis. Xa te botábamos en falta. Moitas grazas por estar. Xa sabes que tes un convite sempre que podas pasar por aquí. Pois sí, eu sempre que poida pasarei. Eu sí que vou ver o partido o lunes, así que se o martes penso que poderei falar do que pase en Mendizorroza. Pois agardamos iso. Tamén, Antonio, moitas grazas por estar aí e que teñas unha boa viaxe a Madrid e, bueno, que disfrutes, por suposto, dese concerto do gran Paco Ibáñez que continúa a súa idade en moi boa forma musical e de todos os tipos. Además, creo que vai a estrear unha canción sobre un poema meu en galego e faime moitísima ilusión. Outro día chamoume por teléfono e escoitei o ensayo. A verdade é que me gustou moitísimo. Vou disfrutar moitísimo, vou estar pendente do Celta, porque o Celta está aquí sempre, por eso somos críticos, porque o queremos tanto. E nada, moitas gracias, encantado de estar con Jorge, con Fer, contigo. Sorte os que pensan que son un cenizo, porque o próximo bar non estou.
No, xa sabes que non é así, Antonio, todos queren que esteas. E tamén Jorge, e tamén, por suposto, Fer, moitas grazas por estar aí, como sempre, ao outro lado da liña, Fernando. Bueno, gracias a los tres por, bueno, pues por estar ahí con nosotros, o conmigo en este caso y con Antón en este programa que ya va por su 7ª temporada. Y bueno, yo tengo un poco más de suerte, yo iré a un concierto, pero va a ser el sábado, un par de días antes, y será el de mi primo Iván Ferreiro, y bueno, Sí, eu tamén irei a ese, pero ese non me impide ver o Celta. Tamén estará Ese non me impide ver o Celta. Ya. Iremos a ese y disfrutaremos. Y luego el lunes creo que disfrutaremos también del Celta. Aunque suframos, creo que disfrutaremos. Así que nada, un saludo para todos los celtistas que nos siguen por todo el mundo, que además así me consta, que nos siguen en todo el mundo. No solo en Estados Unidos, en otros países tamén. Spotify, iVoox e tamén aquí en YouTube. Pois nada, deixade os vosos comentarios coas puntuacións, coa porra para o partido en Mendizorroza. E agora, para rematar, pois deixo vos o balón botando e vos berrades ese ala Celta. Preparados? Ok, vamos. Veña. Coma sempre, o de sempre. ¡Ala Celta! Celta! Hola, Antonio. A ver si me fichan para Balaídos.